Aquí comeza Afiando a Agulla. Boas noites, señoras e señores, son as 10 menos 10 pasadas aquí en directo no Afiando a Agulla, un programa que seguides a través de Nos Televisión. Xa é xoves, Sara, contanos en que vai consistir o programa de hoxe. Joder. De Desenvolvemento Económico e Turismo de Compostela Aberta. Falaranos de como foron esas festas do Apóstolo e tamén de algunha cousiña máis do Concello. Logo, entrevistaremos a Diego García, que dirixirá mañá a Real Filarmonía nun concerto que irá poñendo xa peche, aínda que o peche definitivo será o domingo, a estas grandes festas do Apóstolo. Pois moitas gracias, Sara, xa está con nos aquí na mesa Víctor Bello. Boas noites, Víctor. E a nosa convidada de hoxe, Marta Lois, Concelleira de Desenvolvemento Económico e Turismo. Igualdade. Estámoslo falando ahora aquí na mesa antes de comezar. Boa noite. Benvida. Grazas. Bueno, imos co perfil de Marta Lois. Sara. Marta Irene Lois non naceu en Compostela, senón en Vigo, pero tras 25 anos na capital galega xa é picheleira da adopción. É profesora na Facultade de Ciencias Políticas da USC. Os temas nos que habitualmente traballa están relacionados coas políticas públicas, a igualdade de xénero e a representación política. Froito destes intereses, colabora en diferentes proxectos e grupos. Fai parte dun amplo grupo de investigación sobre xénero e política con profesoras e investigadoras de varias universidades do Estado. Ademais, é integrante do grupo Armela, unha rede de investigación multidisciplinar que analiza o impacto que está tendo a actual crise económica no desenvolvemento e garante dos dereitos sociais e a igualdade de oportunidades entre a cidadanía. Entre as súas publicacións destacan Conquistaron as mulleres o poder político, unha análise da presenza das mulleres nas institucións autonómicas, publicada no 2012, ou a institucionalización da igualdade de xénero en Galicia, un camiño aberto, que saiu na revista Xestión e Análise de Políticas Públicas no 2011. O seu último éxito foi coa candidatura de Compostela Aberta, coa que saiu concelleira no número 8. Pois moitas gracias, Sara. Bueno, antes de entrar en cuestións de festas que ainda nos quedan 3 días, que tal están sendo os comezos, a chegada ao Concello? Bueno, os comezos están sendo de aterrar, de situarse un poquinho pois con todos os grandes temas, áreas que temos, pois hai unha mistura de ilusión e responsabilidade e certa vertixe tamén de saber se seremos capaces en estas primeiras semanas de empezar a ter un sentimento así de control, de seguridade sobre todas elas, pero animados, con ilusión, sobre todo con toda esa forza que dende a propia cidadanía nos impulsa pois a seguir adiante e a situarnos pouquiño a pouco no Concello, na corporación. Bueno, igualdade, desenvolvemento económico, turismo, cales son as liñas mestras ou as ideas claras que queres implementar en cada un destes departamentos? Bueno, como podedes ver, realmente eu estou nun campo bastante amplio onde hai un aspecto central que ten que ver coas liñas de desenvolvemento económico da cidade. Vou a coordinar todas as políticas públicas vinculadas coa promoción económica, co emprego. Un motor fundamental da cidade tamén é o turismo e, polo tanto, tamén aí hai un área de gran calado para a cidade. Ao mesmo tempo temos a perspectiva transversal e tamén particular de que a nosa política pública sexa sensible ao xénero, sexa unha política que transversalice a perspectiva de xénero. Cando falas de transversalidade, a que te refires? Cando falamos de transversalidade nas políticas públicas, queremos decir fundamentalmente que dende unha perspectiva de xénero hai que avaliar previamente e con posterioridade os efectos que as políticas públicas que se implementan van a ter sobre os homes e as mulleres, de tal xeito que se hai políticas públicas que en momentos anteriores de maneira intencionada ou inintencionada crearon a perpetuación das discriminacións ou as diferencias entre homes e mulleres, transversalizar o xénero é
tratar de que esas discriminacións, esas diferencias podan ser, digamos, eliminadas, erradicadas, dende esa perspectiva de xénero. Moitas veces eso significa implementar accións positivas. Por exemplo, nun área que levo eu, como é o emprego. O emprego en Compostela é un elemento tamén central, un compromiso con planes, con programas específicos. Hai un salto importante tamén de diferencias de xénero, é dicir, que entre as tasas de ocupación de homes e mulleres en Compostela hai unha diferencia alrededor de 7 ou 8 puntos. Bueno, se nós queremos erradicar rebaixar e, polo tanto, facer políticas activas contra o desemprego, temos que transversalizar a perspectiva de xénero. Por qué? Porque hai un salto anterior, unha diferencia importante que vai a traer consigo, probablemente, accións positivas que palíen moitas veces temas que teñen que ver cos coidados, coas dificultades que teñen as mulleres para acceder a ese mercado laboral en igualdade de condicións que os homes, é dicir, accións positivas, facilitar ese acceso, fundamentalmente. Non quero monopolizar a conversa, vamos deixar tamén a Víctor que faga as súas preguntas, ou vamos entre os dous, as súas reflexións. Desenvolvemento económico, outro dos ámbitos. Eu hoxe, preparando esta entrevista, pensando sobre a economía santiaguesa, ocurríanseme basicamente tres ámbitos básicos: o turismo, a universidade e a Igrexa, como os tres motores económicos da cidade, o que de algún xeito fan mover as empresas. Non sei, hai algún máis que Santiago pode explotar que até día de hoxe non explotou, e dentro destes tres clásicos que se pode facer? Bueno, eu creo que hai un campo moito máis amplio que ese no espazo da promoción económica, e afortunadamente temos no Concello de Santiago un equipo humano, unhas persoas técnicas moi preparadas que levan moitos anos tamén valorando e avaliando cales son os cambios necesarios e a perspectiva nova que temos que dar. Ten que ver moito tamén co emprendemento, cos negocios de persoas que apostan polo local, en termos tanto de produtos propios, que poden ser produtos tamén culturais, produtos ecolóxicos ou produtos de I+D. En ese sentido, un dos compromisos de Compostela Aberta está nesa dirección, non tanto de grandes propostas políticas macroeconómicas, sino de darlle sustentabilidade e un espacio propio ás iniciativas que de aquí podan emanar, iniciativas que moitas delas están arroupadas de grandes equipos talentosos que ata o momento non puideron desenvolvelas. Non cabe dúbida que a universidade, sobre todo, é outro espacio de referencia para poder impulsar eso. Compostela Aberta o que busca neste sentido é abrir un maior número de canles de colaboración e de espacios, especialmente, por exemplo, para residenciar propostas que teñan que ver con empresas, spin-off ou proxectos de I+D que neste momento, igual polos custes ou por falta, digamos, de estrategias locais, están saindo fora. Bueno, pois dende o Concello de Compostela gustaríanos, sobre todo, que moita xente nova, estudante que están facendo proxectos interesantísimos ou que xa remataron e están en proxectos europeos, puderan apostar porque hai un concello que facilita os espacios e ademais aposta por eso, aposta por as spin-offs salidas da USC, aposta por emprendemento local, etc. A ver, Víctor. Sí, bueno, eu concordo, digamos, co fondo do teu enfoque, malia que a interpretación particular que eu lle dou estaría, digamos, centrada tamén, é dicir, en tres cuestións, que por unha banda sería, dicir, un capital simbólico, non? É dicir, que é o instrumento favorecedor, é dicir, simbólico e patrimonial que é favorecedor dun modelo de turismo, bueno, é dicir, que se vai establecendo desafortunadamente na cidade en contra de outros modelos que poderían ter sido máis sustentables e proporcionar un retorno máis interesante. Por outra banda está, digamos, é dicir, o que para min é... Estás comparando, digamos, o turismo low cost con outro tipo de turismos? Non, é dicir, ni tan sequer comparando, tratando de establecer unha diferenza entre o que podría ser un turismo cunha maior capacidade de interés, é dicir, en outros aspectos da cidade que non sexan somente, é dicir, os de carácter patrimonial ou simbólico, e eu creo que
precisamente, un dos capitais importantes que ten a cidade é o seu talento creativo e un ámbito de coñecemento vinculado á universidade, pero non só, que desafortunadamente entendo que está moi pouco desenvolvido pola propia naturaleza quizás da universidade, polo estancamento que nos últimos anos se ven comprobando, non? É dicir, a falta de implicación e de relación coa actividade da cidade. Pero, dende o meu punto de vista, ambos os tres elementos teñen que estar relacionados e ese creo que vai ser o grande instrumento transformador da cidade, sempre cando sexamos quen de poder modificar un relato da cidade que está moi centrado, na idea dese Santiago, cos que algúns non nos sentimos tan identificados, co apóstol e demais, pero que, en definitiva, está na nosa mão e agora na mão dunha nova corporación poder ir modificando eses parámetros para centrarnos en actividades e en sectores que teñen unha grande capacidade productiva e que con capacidade ademais de xenerar retornos evidentes. E neste sentido, a denominación xenérica de economías creativas na que podemos encontrar desde a gastronomía, o artesanato, o audiovisual, a música, as artes escénicas, etc. Eu coido que vai a ser nos próximos anos, desde logo, un dos ámbitos que debemos fortalecer entre todos, tanto desde o ámbito privado como desde o ámbito público, e que debemos situar no centro das accións e das políticas. Bueno, vámonos ir a vídeo porque estamos comezando seriamente a entrevista, pero con Marta Lois tamén vamos a falar de festa, como non destas cuestións que plantexaba Víctor. Tamén imos ir con a peza de Imelda, que estivo presente nas festas do Apóstolo. Lying in my bedroom.
llegar a Santiago, que venía de hacer el camino, y encontrarme este tipo de concierto me ha gustado mucho. Exclusivamente solo a ver a Imelda May, porque me parece, no sé, tiene un punto muy guay. Muy ben, moi ben. Fai un rockabilly estupendo. Ten moi, está moi ben. Santiago me encanta, no es la primera vez que vengo y creo que repetiré muchas más veces. Imelda May, que foi unha das artistas que encheu a Praza da Quintana este ano, comentaba Víctor que este ano encheu a Praza da Quintana casi todos os días, con esas actuacións, non? De balde, que non había que pagar este ano. Bueno, que esa é unha cuestión que tamén sería interesante reflexionar acerca da gratuidade no seu conxunto, non? Porque de alguma maneira... Non, bueno, non é que non este de acordo, simplemente porque teño unha actividade profesional que ten moito que ver, é dicir, ca posibilidade de que esa actividade sexa productiva e non sea dependente exclusivamente das institucións, non? Porque, en definitiva, é unha gratuidade relativa, dado que, ao final, sai dos orzamentos do Concello, e penso que, en algúns casos, ten unha derivada que tamén, é dicir, os aforos, non? É dicir, e a posibilidade de que sabemos de que hai moita xente que chegou tarde e que non puido acceder a determinados concertos, sabemos que quizás nunha cidade na que hai unha confluencia de público de fora e de público local, pois, bueno, hai que tratar de, evidentemente, armonizar esas dúas cuestións, pero tamén darlle unha certa prioridade ao público local. Penso que, ao mellor, unha política de accesibilidade, de prezos razoables para determinados espectáculos, combinando, gratuidade de algúns con unha aportación máis leve, pois podría facerse cadra máis cómodo, máis habitable. A ver, que opina aquí, Marta? Bueno, eu creo que é unha opinión que é interesante a valorar, pero creo que en este caso é a proposta de Compostela Aberta para estas festas, e especialmente liderada por a Concelleira de Acción Cultural, por Branca Novoneira, pois foi establecer 3 eixos fundamentais para unha programación que marcasen tamén un cambio, unha dirección, unha aposta diferente por o espacio, digamos, de festas, entendido tamén por un espacio de exposición cultural e de disfrute para todos e por todos. O programa de Artellando, non? Por exemplo, que sacou as festas aos barrios. O programa de Artellando é un dos elementos, dende o meu punto de vista, tamén máis interesantes, orixinais, que comprendeu entre os días 18 e 23, significou a posta en común dunha rede de máis de 130 artistas que ao longo de todos esos días programaron diferentes actividades, non solamente no eido musical, sino en outras disciplinas artísticas. Actividades para cativos. Como, bueno, sí, para cativos, pero tamén danza, malabares, circo, expresións videográficas, todas elas con un propósito tamén descentralizador, é dicir, que expresar unha vontade de que as festas, no sentido en que son de todos os cidadáns e cidadánas da cidade, podan disfrutarse en algúns aspectos nos propios barrios non solamente do centro, sino tamén aqueles que moitas veces se consideran como máis periféricos, e aqueles tamén que ata agora sempre estiveron abandonados para as festas, como algúns barrios vinculados ao rural. En ese sentido, é unha aposta novedosa que non aconteceu antes. Sobre a gratuidade para... Sobre a crítica civilina de Víctor. Bueno, eu creo que é interesante, sí, no sentido de sempre de o recoñecemento do valor propio que teñen tamén as propostas dos artistas, dos grupos musicais, é que ás veces o público pode identificar que na medida en que son de balde, pois detrás, como dicía el, pois non están costando, e sí que están costando, e nos costan a todos e a todas. Pero había unha definición clara pola apertura das festas, por entender, como non fora en ocasións anteriores, que queríamos que a xente daqui
con independencia de que outras persoas de outras cidades ou turistas disfruten deso, puderan acudir ás prazas, ese recordo que teño eu moitas festas atrás da Quintana pechada, desas vallas, desa imposibilidade moitas veces de acceder aos propios concertos por unha, bueno, pois eu che devolvo, Víctor, en este sentido tamén aquí a polémica de que as persoas que en un momento dado accedan máis facilmente por temas de recursos económicos a esas entradas e outras persoas non. En ese sentido, aquí tamén rese o principio de inclusividade. No caso... Hai instrumentos que poden ser favorecedores precisamente dun equilibrio que posibilite que as persoas con menos recursos poidan estar igualmente. Eu sempre, tampouco é unha cuestión de polemizar, pero non se trata tampouco de facer unha observación respecto dunha dinámica que en algúns casos provocou certas situacións de malestar en algunha parte da xente que quería acceder aos concertos e que non podía precisamente porque o aforo é o que é. Pero refíreste á celebración destes concertos durante estas festas ou outras ocasións? Non, refírome fundamentalmente ao concepto, é dicir, do que se entende por gratuidade, é dicir, co cal estou de acordo no que implica a accesibilidade e facilitar que a xente poida asistir a todo tipo de espectáculos, pero tamén entendo, é dicir, que, bueno, ten que haber un equilibrio que posibilite, é dicir, que todo tipo de proxectos e de espectáculos se poida desenvolver e que a cidadanía poida tomar decisión respecto de a onde vai, a onde non, e sin que eso represente un coste excesivo para a xente. Eu creo que hai que poñer unha certa cautela cando falamos de festas. Este ano está bastante pechado tamén o programa, porque estivemos na rolda de prensa de Branca Novoneira e dicía que está bastante pechado, al menos o programa do Artellando. Artellando, digamos que xa máis produción propia de Compostela Aberta, donde, como podedes ver, hai unha aposta tamén, unha liña política clara de abrir unha primeira vía de colaboración co sector cultural da propia cidade, é dicir, que isto non é solamente unha programación puntual no tempo para as festas, sino para abrir esa vía de colaboración e de dotar tamén de identidade propia a cidade neste espazo, que moitas veces, e como antes mencionaba de soslayo Víctor, ás veces esta visión do turismo en Compostela tan vencellado solamente ao Camiño de Santiago, pois desplazou de maneira negativa a gran riqueza e potencial que temos na cidade, con espacio cultural. Outros temas da programación xa estaban pechados, se pensamos, por exemplo, nos fogos do 24, é un espectáculo de luces que tiña un recorrido previo, onde estaba licitado e onde non foi posible, digamos, un cambio, unha modificación en función de outra liña. Bueno, antes de entrar na reta final na entrevista con Marta Lois, ao longo destes últimos casi 15 días, 2 semanas, cada día fomos vendo un anaquiño das festas de Santiago de Compostela, pois hoxe vamos a ver parte do que foi acontecendo na cidade nos últimos días. Eu vexo moi ben, o que pasa é que é algo arriscado e é difícil, quero dicir. É unha proposta boa, pero unha proposta a medio prazo, non? Porque hoxe, de feito, foi difícil xuntar xente, non? Entón, a cousa é non desfalecer, seguir, porque son cousas que hai que facer pouco a pouco, creando hábitos, que a xente vaya enterándose. Hai centros socioculturais que funcionan moi ben, entón aí é fácil engancharse o carro. E hai outros que, pois teñen outras dificultades. Cada barrio ten os seus horarios, os seus centros de reunión, entón dinamizar eso costa, pero dende logo é aposta, a xente está en todos lados, no rural, no urbano, a xente merece cultura en todos lados. Fenomenal.
contentos especialmente de poder contar aquí no concello onde vivimos, que non é o máis habitual, bueno, celebrando o meu aniversario, ademais foi o mellor agasallo que nos puderon dar, moi contentos. Me parece moi ben, claro que sí, hai que descentralizar, ¿no? Hai que descentralizar a cultura, chegar a todas partes e facer que a cultura sea accesible, ¿no? Porque a veces está todo demasiado encaixonado e aí sempre vai dirixida ao mesmo tipo de público e nos, por exemplo, esta proposta é unha proposta moi aberta que permite que se incorporen os adultos, que para os maiores, para os pequenos de todas as idades, entón a mí me parece moi ben, moi ben. Los cabezudos, bueno, los dos, los cabezudos bailan y eso nos gusta mucho y bueno, los gigantes son impresionantes. Cuando empezaron a bailar, cuando vi o baile de los cabezudos. Os cabezudos, pois porque bailaron. É que tíamos sede, non, Marta? E xa entón vamos a entrar, pero nada, entón, agora xa te vimos. Bueno, pois isto é así, o directo como é, e hoxe empezamos xa aí con realización tarde, pois agora coas augas. Estábamos vendo parte dese resumo das festas de Santiago e ti me comentabas, Víctor. No, bueno, quero dicir que é importante tamén visualizar as festas de Compostela como as festas de Compostela, non? É dicir, non só como as festas do Apóstolo, sino que as festas de Compostela, en definitiva, son as festas de Conxo, son as festas de Vista Alegre, son as festas de San Pedro, son as festas de moitos bairros, e creo que esa visión, é dicir, de conxunto importante na medida en que esa descentralización realmente parta dos propios barrios e das propias dinámicas que están situadas aí, non? É dicir, o Apóstolo Sicadra é unha festa central, é unha festa, é dicir, digamos, a máis expansiva, na que creo que o tipo de plantexamentos que se estableceron en relación á descentralización son tremendamente positivos, pero ao mesmo tempo considero tamén, é dicir, que é importante visualizar ese mapa e ese calendario festivo para traballar directamente, é dicir, cos axentes dinamizadores en cada barrio para conseguir realmente, é dicir, que todo esas celebracións e esa participación, é dicir, que ven por barrios, constitúa, en definitiva, un grande conxunto festivo, participativo, en relación que, en definitiva, é o que está detrás do concepto das festas, non? É dicir, salir a celebrar e partillar ese sentido e ese orgullo de ser de algún lugar, non? De feito, recuperáronse prazas tamén importantes para as festas, como a Praza do Toural, onde se celebraron concertos. Recuperouse, digamos, para as festas tamén o Parque de Belvís, onde se celebrou a Romaría Cativa con grande éxito. Xa o víamos en as imaxes. Falábamos fai un momento, mentras observábamos as imaxes, que alrededor de 7.000 persoas pasaron entre nenos e nenas e familias por aí ao longo dese interesante espectáculo tan plural e diverso, non?
para Bueno, os festas Compostela. do Apóstolo xa casi rematan, pero bueno, aquí en Compostela as cousas non paran. Non, Ahora pero en agosto. casi rematan, pero mañán non nos debemos perder espazos culturais de produción propia, como a propia Filarmonía, a banda de música, Ahora van a mañán estar temos aquí. un concerto na Quintana e creo que dentro dun ratiño tendes aquí entrevista precisamente Sí. a Diego. Sí, Polo tanto, con Diego aínda non García. rematan, temos espectáculos importantes de abondo, como tamén para pecha as 11:30 os fogos, non? Entón, pois, bueno, esa sería, digamos, xa a conclusión. E despois en agosto feito a man. En agosto feito Feito a a man. man. Que non se nos esqueza que hai tamén, é dicir, sociedade civil que está leva traballando durante moitos anos para construir pequenas aportacións que constituyen un grande, non? É dicir, unha grande realidade de... Santiago que para moito, non? En agosto, a verdad que dalle vidilla eses concertos polo casco Sí, vello, bueno, nas placiñas. aí houbo precedentes, Festival dos Abrazos, Feito a man, é dicir, Festiclown, etcétera, que trataban basicamente, é dicir, de darlle un tratamento a un mes de agosto que certamente apenas tiña oferta, non? Fai 10 anos. E eu creo que estamos no camiño adecuado e esperamos que esta nova corporación pois sexa sensible e consciente de que agosto é un mes, é dicir, tan importante como xullo e que, polo tanto, é dicir, contribuir a facilitar, é dicir, que se desenvolvan actividades e que Compostela poida ter unha oferta que se proxecte ao exterior e que a xente que veña non só a visitar os santos, sino que veña tamén atraída por unha serie de actividades e de propostas, efectivamente, creo que é moi necesario neste momento. Bueno, Víctor, pues moitas gracias a Moitas seguirmos gracias a vos. conversando de cultura do que acontece Parabéns na cidade. a Marta Gracias por por ter este... aquí E moito esta ánimo, compañía. Marta, con esa Pues super nada. concellería. Bueno, ánimo para todos e para todas. Hai un grande equipo aí e moita enerxía que aínda podemos, cada vez que pasamos pola rúa, toda a xente veña, ánimo, seguimos aí. Dou fe, que por aquí saímos de vez en cando co micro e os votantes de Compostela din que votaron Compostela aberta. Sí, bueno, Fontiña, o sea que estamos especialmente tan implicado, pero nada, moi ben, grazas a vos por convidarnos aquí e nada, seguiremos traballando para Compostela. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois até aquí deu de sí a conversa con Marta Lois, concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo e en funcións en cultura e festas. Imos xa cunha peza da Real Filarmónica, vai estar aquí con nós o seu director nos minutos, Diego García.
Pois aí estábamos vendo en plena actuación a Real Filarmónica coa dirección de Paul Daniel. Boas noites, Diego García Rodríguez. Eso é, boas noites. Bueno, estábamos tendo unha conversa, porque eu antes te presentei como director, ti mesmo me dicías, no, o director residente, vamos titular, a decir así, sí. titular, é Paul Daniel. Como é todo do director titular, do director convidado? Bueno, eso é moi habitual nas orquestras, non? Hai como unha persoa que leva a dirección, digamos, artística, a que se lle confía a dirección artística e a partir de aí é nombrado director titular, non? É dicir, bueno, como te explicaba, é o que máis habitualmente traballa coa orquestra e logo, fora deso, hai outras categorías, digamos, de principal invitado, é dicir, outra persona que tamén ven habitualmente, pero non tanto como titular, e logo hai unha terceira categoría que son directores invitados, non? É dicir, que para un programa concreto, pois porque polo seu estilo, polas súas características, polo que sexa, a dirección artística decide invitar a esa persoa en concreto para facer ese programa concreto ou esa música concreta. Bueno, vamos ir coa miña compañeira Sara, porque, como sempre, facemos o perfil dos nosos convidados, neste caso de Diego García Rodríguez e da Real Filarmónica de Galicia. A batuta do concerto de mañá na Praza da Quintana levará o director galego Diego García Rodríguez, que naceu en Escarabote, no concello coruñés de Boiro. O mestre traballa con regularidade en orquestas de España, Inglaterra, Francia e Polonia. É, ademais, o director artístico e musical do Taller Atlántico Contemporáneo, co que desenvolve unha intensa actividade a favor da música contemporánea e mantén unha importante colaboración con outras disciplinas artísticas. No campo operístico fixo o seu debut no Teatro Real de Madrid en xaneiro, con Hansel e Gretel, e foi director musical do estreo mundial It Makes No Difference, obra de cámara do compositor Simón Españolo no Tête à Tête. Tamén levou a cabo Carmen de Bizet no Ópera Baltics de Polonia. Tamén en Inglaterra traballou como director asistente de Diego Masson nas edicións da Escola Internacional de Verán de Dartington no 2009 e no 2010 e na realización de Madame Butterfly de Puccini e As bodas de Fígaro de Mozart. Bueno, pois ese era o currículum do noso entrevistado de hoxe. Dito así, sona... Non? Por respeto. Teatro Real, Londres, media Europa, viaxada, xa? Sí, bueno, de viaxar a varios países, pois sí, pero bueno, eu creo que tamén é unha cousa moi característica do noso traballo, non? Porque os públicos, non? Bueno, sí, os públicos e sobre todo que eu no meu caso, dende moi novo, unha vez que rematei os meus estudos aquí, eu sou pianista de base, que estudiei no Conservatorio de Santiago de Compostela, e logo marchei a estudiar fora, como tamén é moi habitual, e logo vas facendo contactos, vas empezando relacións, aínda que no meu caso ainda era estudante, pero empecé como relacións profesionais con xente que cree en ti, que cree que podes facer ese traballo, exactamente, que conta contigo, e, no meu caso pasou prácticamente, por Europa adiante, vamos. Entón, por eso son así un pouco tal, pero en realidade para mí foi o normal, digamos, non nada extraordinario. Cal é o proceso que leva ao final a coller a batuta? Un día como mañán, cales son as fases que hai que queimar para poder ver mañán a Diego García coa batuta na Praza da Quintana? Personais, eu, como che dixen, son pianista de base, somente que, cando estaba estudiando fora, en Suiza, concretamente, tive unha oportunidade, foi algo que sempre me chamou a atención, sempre me, sobre todo polo repertorio, é dicir, aínda que o piano ten un repertorio inmenso e fantástico, a mí o que me gustaba realmente era a música orquestral, este tipo de cousas. Entón, para min como pianista, a única oportunidade de ser partícipe desa música era dirixindo. E, empecé traballando nese sentido, estudiando primeiro nunha escola e logo, como che decía, hai xente que empeza a confiar contigo e che empeza a dar pequenos traballos e vas andando ata que hai outra xente que empeza a ver o teu traballo, tamén lle gusta.
neste caso, por exemplo, como a Real Filarmonía, coa que xa levo colaborado, bueno, pois unhas cantas veces, e que, bueno, siguen confiando en min, bueno, a proba, cousa da que estou moi orgulloso, e a proba é que invitáronme a facer este concerto de mañá. Na Praza Quintana, ni máis ni menos, non? Pois sí, bueno, eu repito, porque será a segunda vez, pero eso nunca deixa de ser especial, a verdade é que, vamos, é un momento moi especial, incluso esa primeira vez que foi hai 3 anos, ese concerto. Profesionalmente, vitalmente... Todo, ademais o marco, quero dicir, aquí en Galicia, na Praza Quintana, en Santiago, pero incluso falaba con Paul Daniel, que era o que víamos dirixir o concerto do ano pasado, que é alguén que está acostumado a dirixir por todos os lados no mundo, nos mellores auditorios, e acórdome de falar con ele e dicir, esa praza ten algo moi especial, ese concerto foi algo moi especial, e eu entendo perfectamente, claro. Estaba reflexionando xusto ahora, escutando a túa resposta, non sei por que me veu a mente a Cidade da Cultura e aquel proxecto de ópera que estaba proxectado. Houve moitas críticas por volta daquilo, e xa que teño a un director comigo, esas críticas viñan dun descoñecemento, porque temos como asociado a certo, non hai que ter certo status ou certo nivel. En Galicia non hai público para encher unha ópera. Está por crear o público ou existe ou se crea tendo sitios onde poder facer ópera? Ti como ves estas cuestións? Ben, primeiro de todo, quero dicir, hai un público que pide ese tipo de música, e de feito en Galicia hai temporadas de ópera, hai xente que traballa asociacións de amigos da ópera, na Coruña hai unha temporada de ópera máis ou menos estable, quero dicir, eso hai, non é dicir, o público hai, ou por exemplo, a xente vai a vir mañá a escoitar a Real Filarmonía na Quintana, quero dicir, non preguntan exactamente, a ver, que é o que ides a tocar, porque senón veñen polo feito de que saben que van a ter unha calidade e que van a, vamos, que vai a ser un concerto extraordinario, non? É dicir, pola calidade da música e pola calidade dos músicos. En canto ao tema da Cidade da Cultura, non podo falar, porque non descoñezo totalmente cal era o tipo de proxecto que iban a levar a cabo. Ademais, estaba fora durante esos anos, pero aínda que, bueno, seguía a prensa, todas estas cousas, había aí informacións, vamos, non teño a información para poder falar deso. Sin entrar na cuestión global da Cidade da Cultura, sí que me parece sobre si necesitamos ter esa ópera ou bueno, eu creo que hai moito... Ou temos sitios de sobra onde poder disfrutar da música que facedes. Non sei, é un tema delicado. Eu o que penso é que moitas veces non é o feito de decir vamos a facer unha ópera, non significa que por arte de máis se vai a encher todos os días. É dicir, eu penso que primeiro o traballo hai que facelo na base, apoiar, por exemplo, aquí en Compostela a Real Filarmonía. Como que vai acontecer mañá, non? O que temos, exactamente. Penso que ese é o primeiro paso, e logo, por exemplo, a Real Filarmonía está facendo un esforzo enorme, sobre todo, agora se veu, na presentación da temporada, pois justamente antes estaba escoitando falar a Marta, de deslocalizar, de sair á rúa incluso, de ir ao encontro da xente. E eu penso que os músicos temos que facer tamén un esforzo por estar. Non somos cidadáns como outro calquera, nós vamos a comprar o pan todos os días ao mesmo sitio que os nosos veciños. Quero dicir, hai que facer máis, penso que hai que non porque non este feito, pero hai que traballar máis pola base, digamos, que facer un edificio. Os estilos musicais, ou algúns estilos musicais, os solemos asociar pois con idades ou con gustos. Con quen debemos asociar a música clásica ou a música como a que fai a Real Filarmonía de Galicia? Pois non ten unha idea determinada, é dicir,
eu son director de orquesta e sabes que xa levo sendo durante uns anos, quero dicir, xa fun máis novo do que son, pero quero dicir, non... Bueno, eso é unha enfermidade que a todos se nos cura. Claro, e de feito, vemos, quero dicir, no mundo da música clásica cada vez salen, bueno, todos os días salen talentos, pero inmensos e impresionantes, de xente nova. Outra cousa é facer unha carreira e chegar a que a xente che recorde. Pero claro, ese é o proceso que leva moitos anos. Pero, quero dicir, de aí para atrás somos moitísima xente que este é o noso traballo, este é a nosa profesión, que nos dedicamos a eso, e eu son o primeiro, incluso, eso, por exemplo, eu dirixo o Taller Atlántico Contemporáneo, o TAC, sempre fixemos un esforzo moi grande por atraer a diferentes tipos de público, pero non este programa para esta xente, este programa para esta xente, demostrar que con unha certa explicación e poñendo nós da nosa parte para que se entenda o noso traballo, chega a calquera tipo de público, calquera tipo de idade. Eu tamén estou convencido. Traía outra curiosidade, hoxe aproveito sempre que teño xente sabia comigo na mesa para exprimila. E, claro, a xente a que vas dirixindo ou armonizando na partitura ou dando paso, é xente que estudou música, é xente coa súa carreira musical. Cal é a relación, polo tanto, entre o director, que tamén se supón, por suposto, un grandísimo coñecemento en materia musical, como é esa relación entre o director e os músicos, que están buscando os músicos en ti cando ollan para ti, que buscas ti en eles cando eles te están mirando, como acompañas? Así explicado para xente que non teña moitos coñecementos musicais. Penso que como en calquera proceso creativo, é dicir, é a xuntanza dun grupo de xente que ten un obxectivo común. O noso obxectivo en este caso é facer un concerto. Hai un repertorio, a orquestra, por exemplo, leva anos tocando certo repertorio, logo de vez en cando ten outros repertorios que nunca tocaron, entonces tamén, por exemplo, o director pode encamiñalos un pouco máis por aquí, por alá. En canto ao gran repertorio, é sempre difícil, porque eu, personalmente, pola miña idade, ou pola miña carreira, ou polo que sexa, ás veces me poño en frente de xente que o tocou 500 veces, ou en todo caso 500 veces máis que a min. Entón, o que pasa é que a orquestra tamén é un grupo de xente que ten unha organización interna, cada un ten o seu rol, e logo entra o que é a interpretación, é dicir, a interpretación global da obra. En ese caso, esa é a responsabilidade do director. Aquele grupiño se me está despistando, non? No, pero non só eso, é dicir... Bueno, reconducir... Sí, reconducirlo, evidentemente, no proceso de ensaios, pois a xente toca, entón, mira, a min gustaríame que tocasedes máis deste xeito, ou simplemente máis rápido ou máis lento, solamente por poñelo moi claro, non? É dicir, eu isto quero un pouco máis rápido, e a orquestra son profesionais, e din, de acordo, máis rápido. É dicir, é un pouco como ter exactamente eso, pero a mellor para que a xente o entenda un pouco mellor, é como un director teatral, o texto é o texto, as palabras son as palabras, pero cantas interpretacións de Hamlet coñecemos e moi diferentes. E cada un lle busca a súa volta, porque nesta frase di esta palabra, e isto aparece tamén no primeiro acto. Eso é o traballo dun director de orquestra. Pois sí, que son curiosidades que eu creo que son preguntas que moitos se teñen feito, moitas veces, e pois son oportunidades para comentalas. Outra das cuestións, compositores galegos. Temos composición, tense composto moito, ao longo da historia ten habido compositores senlleiros, por así dicilos, danos nomes, son vos, non o son, por que non coñecemos a estes compositores? Non, bueno... Coñecemos perfectamente, non? Mozart, Beethoven... Sí. Bueno, claro, pero aí tamén houve un proceso durante a época de Mozart había milleiros de compositores. En cada cidade había unha corte e tiña o seu músico, non?
pero sobreviviron uns cantos. Chegan aos Polo días que os sexa, mellores. normalmente pola calidade. Hai outros que están totalmente olvidados inmerecidamente, non? E aí tamén hai un traballo que nos facemos. A composición en Galicia, por suposto, sempre, aparte nós somos un país cunha cultura musical e sobre todo cunha tradición musical moi forte. Non sei, non quero estenderme demasiado, pero eres ti o encanto protagonista, así que... Non, pero encanto a, por exemplo, hoxe en día, non podemos falar, hai unha nova xeración de compositores que está moi preparada, que están traballando tamén a un nivel moi alto, están empezando a ser recoñecidos, empezando non, xa levan tempo sendo recoñecidos internacionalmente, e unha vez máis penso que aquí se tocan, en Galicia se tocan os compositores galegos. A propia Filarmonía, a Sinfónica de Galicia, e cada ano na súa temporada toca obras de compositores galegos. Sería correcto falar en música clásica galega, música clásica francesa ou non? Bueno, esos son tipo de categorías, o da música clásica... Porque hoxe escoiteino e abrangue moito. Non me casaba ben, non? Con música clásica galega, clásica, non é nin galega, nin... No, bueno, depende, supoño que sería unha categorización un pouco histórica, non? Decir, por separar un pouco o mellor este movimento máis contemporáneo do máis clásico, non? Que tamén son, xa che digo, son categorizacións, porque isto da música clásica é simplemente para poñer un pouco a idea na xente, non? De dicir, vas a ver un grupo de instrumentistas que van a tocar en directo, que cos seus instrumentos, quero dicir, é un pouco diferente ao mellor outro tipo de músicas, non? Que, bueno, que xa está máis como rock ou como este tipo de historias. Pero claro, é unha categorización bastante simplona, a verdade. Eu, por exemplo, agora que che falaba de músicos contemporáneos, non? De compositores contemporáneos, estou falando de xente que aínda vive ou que hai moi pouco que nos deixou, non? Xa che digo, nós, por exemplo, como grupo, co Taller Atlántico Contemporáneo, fixemos un ciclo de concertos no CEGAT, hai agora 4 anos, creo, única exclusivamente con compositores galegos. É dicir, material hai. Nos o que era moi importante para nós era dalos a coñecer, é dicir, que a xente coñeza que hai esa xente, e logo, que cada un, dentro da súa estética, dentro dos seus gustos e todo eso, poida escoller, pero están aí. Que non se coñecen tanto, bueno, claro, pero tampouco, quero dicir, están traballando a un nivel que non son estrellas de rock, eso é normal. Sabes? Entonces, bueno, é unha cousa que nos asumimos, pero o traballo está aí para que non queira ver e o queira escoitar, neste caso. Pois, bueno, mañá máis teñen unha oportunidade. Pois sí, mañá non temos ningún compositor galego no Bueno, programa, pero a oportunidade de escoitar a... Pero sí, a Real Filarmonía, ademais é un concerto que a min cóstame que os propios músicos da orquesta lle teñen un especial agarimo e que están moi ilusionados por facelo, entón para min ainda mellor, porque vexo que a xente está poñendo... presión? Non, bueno, a presión sempre está aí, pero a presión xa non solo polo concerto que é, sino por o que falabas ti, de estar diante de 60, 50 e pico profesionales, e logo de que nós, ao final, vivimos do público. Entón, mañá vai haber moitísima xente ali, e o que queremos é que todo o mundo se vaya satisfeito e incluso chegar a, que digan dentro de anos, eu naquel concerto da Quintana, eu estaba ali. Eu lembro perfectamente. Sí, penso que ese a min, polo menos, é o que te enchería. Sí, é o que, sabes, o que máis me gusta, o que máis me gustaría que a xente o recordase, claro, eso é o que máis me gustaría. Pois xa para ir pechando, proxectos pendientes, cousas que queras cumplir, pide todo... Eu non pido máis que... Cal é o camiño que queres seguir? Eu quero seguir traballando. Eso é o único que quero seguir facendo.
porque, bueno... Seguir facendo kilómetros... Sí, porque eso non facer kilómetros implica coñecer a moitísima xente moi interesante, coñecer outras culturas, facerte un repertorio tamén con como se fai este repertorio en Alemania ou como se fai este repertorio en Inglaterra ou como este tipo de cousas a mí pareceme moi enriquecedor, pero por suposto tamén me gusta de vez en cando volver a Galicia e facer concertos tanto coa Sinfónica como coa Filarmonía, como que vamos a facer mañá. Polo mundo vas recollendo as cousas boas e aprendendo, despois ves aquí a Quintana e mostras todo o talento. Sí, home, pero bueno, xa che digo, eso é para ti facerte tanto como persona como profesional, non? Eso bueno, é o que un é do que vai aprendendo por aí. Bueno, eso é o que eu lle pido, digamos, a vida, non? Bueno, xa teño moita sorte de poder estar facendo o que me gusta e o que me apaixoa e bueno, esperemos que poda seguir facendo. Pois moito ánimo, moita sorte e seguro que un éxito de mañá. Pois sí, eu de verdade quero invitar a todo o mundo a vir porque, bueno, xa levamos uns días preparando o repertorio e bueno, ademais a Filarmonía, a Real Filarmonía todo o mundo sabe, non? E ensaiades o día antes, porque a mí cando era cativo a miña nai me dicía o día antes do exame non se estudia. Sí, ensaiamos incluso mañá, temos un ensaio xeral temos ensaio xeral pola mañá e xa levamos uns días traballando especificamente para este repertorio e por eso a mí gustaríame que a xente veña, invitar a xente a que veña e disfrute do repertorio, que ademais é moi adecuado para unha festa, porque todo unha música con moi boa enerxía, para todos os públicos, ademais, con moi bo humor, bueno, a verdade é que estamos moi ilusionados e gustaríanos eso, mostrarlo a canda máis xente mellor. Pois moitas gracias, Diego García Rodríguez. Moitísimas gracias a vos pola invitación. Nada, un placer. Pois nada, aquí estivo con nós Diego García Rodríguez, director mañá da Real Filarmonía de Galicia. Tedes unha cita todos e todas aquelas que vostedes da boa música na Praza da Quintana. Hasta aquí deu o programa de hoxe, o Afiando a Agulla. Mañá en venres volvemos ás 10 menos cuarto, 10 menos 10 da noite para poñer o punto e final a semana e esta tempada. Sede felices, moi boa noite.